a todos e a todas, nós somos Sonia e Claudia, hoxe estamos aquí para falar un pouco con ECTR. Están presentes Miguel e Pedro, Juan non se puido unir por problemas de traballo, e bueno, se os parece xa comezamos. Genial. Pois para empezar, gustaríanos preguntarvos, para os que non vos coñecen moito, quenes son ECTR? Pois ECTR somos tres rapaces que nos coñecemos na Coruña, na universidade, e que por azar e por cousas da vida pois decidimos montar un grupo de rap que chegou a ter certa relevancia e pouco máis. Esos somos ECTR, tres estudantes de comunicación audiovisual que montaron un grupito e agora este paro. O vosso grupo ten un nome bastante curioso. De onde saiu a idea deste nome? Pois mira, vai todo relacionado co tema que comentou Pedro. A ver, cando estudábamos comunicación audiovisual, Pedro e Juan compartían piso. Eu tamén, por cousas do destino, pois pasaba moito tempo nese piso. Nada, a cuestión foi que foi un piso que sí que é certo que ao final era como unha especie de piso franco para a xente de comunicación audiovisual. Moitas veces, cando saíamos de festa, pois pasábamos un bo rato ali. E bueno, ao final foi un rollo que sí que se deu a coñecer pois entre bastante xente da facultade, e a movida é que, bueno, o piso sempre decimos que era un pouco zulo, nos somos bastante rojos, así que foi el zulo rojo ECTR. Foi un rollo que realmente pois ata usamos para outros proxectos que tivemos por aí. Tivemos aí un conato de facer unha empresa de serigrafía que tamén se chamou ECTR, bueno, e ao final pois o que cuajou foi o grupo. As cancións compoñedelas vós. Como facedes para crear a música, a letra e todo ese rollo? Bueno, o proceso comeza por min, que, bueno, eu traballo facendo producións e gravando e demais. Bueno, un pouco a raíz de tamén un pouco do grupo, pero o que comezou dende sempre as instrumentais fun eu, e eu pois vou pasando o grupo de WhatsApp que temos, vou pasando o que vou facendo, e o que se acepta pois é o que se reserva, non? Entón, desa reserva, pois collemos instrumentais, decidimos o tema que imos tratar, ou se non hai tema, pois simplemente escribimos cada un a súa parte, despois poñemos en común. Tamén o retrouso, pois, que teña algunha idea, pois, a comparte co grupo, e entre todos, pois, decidimos o que se vai facer no retrouso, ou nas pontes, ou nas partes que sexa, e a partir de aí, pois, se iría a gravar, mesturar e demais. Por que escolleches o rap en vez de outro estilo musical? Porque somos nulos para facer outro tipo de música, bueno, polo menos Juan, máis eu. Entón un pouco por aí. Non, a ver, sí que é certo que o rap pois é un pouco tópico dicir isto, non? Pero sí que é certo que o rap en boa medida é máis accesible, polo menos a nivel amateur, por decirlo así. Logo xa se nos metemos noutro rollo, pois o mellor é distinto, pero a nivel amateur é máis accesible, é moi fácil a nivel de medios compoñer rap. Ao final, con alguén que controla de facer instrumentais como Pedro, e logo ter un micrófono e un pouco de inxeño coas letras, xa podes facer unha canción. E logo aparte sí que é certo que é un estilo de música que para a nosa temática vai moi ben, porque ao final podes meter moitas palabras e moito contido en moito menos tempo que en outros estilos musicais. Entón, eu creo que por aí foi todo, e así foi un pouco a decisión. Sí, a día de hoxe é o máis asequible, pois o rap, o trap, todo iso que se denominan malamente xéneros urbanos, pois son é o máis accesible, porque calquera pode pillar unha tarxeta de son, calquera pode pillar un micro máis ou menos decente para soar máis ou menos decente, e con pouco de nocións técnicas de mestura, e nin sequera iso, porque hai xente por aí que sin ter moita noción técnica, collendo instrumentais de YouTube, pois pode facer cousas moi boas. Vos, en que credes que se diferenza o vosso grupo de outros grupos de música en galego, como, por exemplo, Nau, Son da Rúa, perdón? Vai ser difícil,
É que realmente, eu creo que, a ver, temos bastantes máis parecidos que diferencias. Máis aló do estilo musical, que sí que é certo que cada quen ten o seu rollo. Obviamente o sea, está noutro xénero completamente distinto. Son da rúa, pois sí que podemos compartir a nivel musical certas cousas, pero bueno, tamén nos diferenciamos bastante. Pero sí que é certo que eu creo que compartimos máis do que nos diferencia, sobre todo a nivel de contidos. Eu creo que ao final se comparamos letras, comparamos temáticas, etcétera, etcétera, creo que todos os tres grupos que mencionaste temos un objetivo común, que unha, que somos bastante de esquerdas os tres, e logo que obviamente pulamos polo galego para facer cultura e a defensa do galego en cada unha das cancións. Eu creo que ao final é iso. Eu creo que a día de hoxe, bueno, co resto do panorama realmente que fai música en galego, creo que temos ese gran parecido e que é unha das grandes fortalezas da música galega a día de hoxe. Sí, a ver, a nivel, bueno, xa nao, a nivel xénero xa somos cousas moi aparte. A forma de compoñer que ten nao é moi diferente de que podemos ter nos Son da Rúa. Despois, a nivel, xa comparando entre máis ou menos igual que pode ser Son da Rúa e nós, pois a nivel instrumentais, pois ao mellor estamos moi a par porque hai algunha de instrumentais de Son da Rúa que miña. Entón, por lo menos de cada disco, dúas ou tres instrumentais son miñas. Entón, pois aí xa hai parecidos, non? Pero que pode haber diferente? Pois eso, a forma de escribir que podemos ter nós, o que poden ter Alex ou Hugo, a forma de fluir que é diferente, pero a nivel contidos, pois é normal que sexamos parecidos e semellantes porque bebemos moito. Joder, eu vivo a 15 minutos de Hugo, de Alex, é dicir, bebemos do mesmo sitio e das mesmas loitas, non? Entón, nese sentido sí que é moi semellante. Cando comezachedes no mundo da música, imaginachedes chegar á repercusión que tenes agora? Porque recordemos que tenes 7.900 suscriptores. Non, que va, o sea, de feito foi máis de risas que outra cousa. O sea, o noso comezo, decimos sempre, foi na facultade, había aí unha movida que xurdiu na facultade a nivel de conflicto, que era que iban fusionar comunicación audiovisual e socioloxía, que estaban na mesma facultade, e fixemos unha canción irónica, en ton humorístico 100%, foi aí como comezamos, quero dicir, pretensións había cero. O que pasa é que creo que nos rodeamos de moi boa xente, da xente adecuada, tivemos moita sorte nese sentido. Bueno, pois fomos facendo aí música aos poucos e foi xurdindo, pero tampouco tivemos nunca unha pretensión. Foi ir facendo. No, despois tamén que a repercusión, non? Porque, vale, ter números está moi ben, pero que ningún dos tres nos deu nunca para ter nin sequera unha vida digna, é dicir, nin para sobrevivir, vale? Entón, bueno, nese sentido, pois, sí, eso, os números están ben, pero tampouco son reflicten nada, eso. Estar no sitio adecuado, no momento adecuado, rodearte da xente que sabe facer, e iso, ter moitísima sorte. Aparte de traballar, obviamente, pero para min o principal é ter sorte. É sabido que o mundo da música en galego non é que digamos un mercado moi amplo do que se poida vivir. Xa comentáchedes nalgúna ocasión que tiñades que compaxinar o traballo e a música, e iso ten que ser bastante complicado. Como facedes para poder compaxinar todo? A ver, agora xa, porque agora como estamos de parón, pois é moi fácil, pero sí que é certo, eu, por exemplo, lembro no verán, no último verán que fixemos, eu creo que foi, eu estaba, por exemplo, traballando nun campamento. Bueno, hubo cousas bastante chungas no sentido de, bueno, que sufriron eles tamén, non só eu, de ter que rematar un concerto ás 11 da noite en Cataluña e ter que pillar o coche directos para Galicia para poder traballar a primeira hora da mañá. Entón, bueno, compaxinar, unha merda. O problema é que, claro, que ao final hai, non só no noso caso, senón moitos grupos que están metendo kilómetros e kilómetros e kilómetros e metendo moita xente nos seus concertos e ainda así non lles dá para vivir a todo o mundo da música. Ao final, de feito, ese é un dos grandes problemas agora mesmo que temos en Galiza. Bueno, en Galiza e en outras partes, non? Pero xa que falamos do contexto ese, pois iso, compaxinar, bueno, é facer moitos esforzos, tampouco hai unha clave concreta. Sí, realmente non, a ver, cando, por exemplo, no meu caso, cando estábamos en activo co grupo, pois
tiña a sorte de que non vivía na casa dos meus pais, pois eu facía traballos esporádicos, pero non tiña un traballo, así dicirlo, estable. Eu cando comecei a buscar traballo, de feito, tiven problemas nese sentido de, mira, en entrevistas de traballo, de que me rexeitaban bueno, non me rexeitaban só por iso, pero sí que eu lles poñía sobre a mesa que eu necesitaba tempo para poder compaxinar, e dicir, e é complicado, porque precisas moita flexibilidade que, bueno, agora sí que é máis fácil co tema do teletraballo e demais, pero naquel momento non era tan fácil. É iso que comentaba Miguel, que realmente o problema é non poder vivir só da música. Todo o mundo ten que compaxinar. No panorama galego, por exemplo, moi pouca xente vive da música. A gran maioría ten traballos paralelos, porque senón é imposible, é absolutamente imposible. As vosas cancións eran dedicadas a diferentes problemas sociais. Como escolledes o tema das cancións? Tampouco, o sea, eso vai un pouco... A ver, sí que é certo que a nosa forma de traballar normalmente, por exemplo, nos discos, se vos fixades, é como que o propio disco, o título do disco xa ten unha temática moi marcada. Por exemplo, Aspiracións mínimas urxentes, pois ao final é unha cuestión de tocar varios paus sociais nos que queríamos que había un problema e que era unha aspiración solucionala, non? Logo está o de Fen, o de Pólvora e Tormenta, que teñen pois unha, digamos, unha temática histórica, e a partir de aí pois construímos un pouco o disco, sempre obviamente traendo esas referencias á actualidade. Pero eu creo que logo a hora de escoller temáticas concretas é que tampouco temos unha forma definida de decir isto ten que ser sobre isto, e neste disco imos tratar isto, senón que ao final, case sempre normalmente, que me corrixa Pedro, pero é un rollo de primeiro instrumentais, vemos cal nos gustan, e logo a partir de aí pois imos cadrando, cada un se lle ocurre unha temática concreta, ou mellor outras cancións son máis libres, non temos unha forma... Si, non hai un método, a ver... Por exemplo, en que canción tiñamos claro en Estrella Damm tiñamos claro que a canción iba a tratar diso, pero despois hai outras cancións que simplemente pois cada un escribe a súa parte, o retrauso serve para cohesionar un pouco todo. Realmente a nivel temático non falamos de moitas cousas, pero non falamos dunha en concreto. Eso ao final depende moito de cada tema, de como xurda nese momento. As vosas cancións van dedicadas a algún tipo de grupo social en concreto ou é para todo o mundo? A ver, nos aspiramos que sexa para todo o mundo. É dicir, non se canta... De feito, sempre o comentábamos, non? Que non queremos facer música para a xente convencida, que tamén é moi importante, pero non nos queremos quedar no noso reducto. De feito, nos queremos facer unha música que sexa atractiva para o maior número de persoas posible, non? De feito, unha cousa que nos pasaba moito en concertos e demais é que nos viña xente dicindo que eu non... que tamén, de feito, pasalle a son da rúa, por poñer un exemplo, que o tema de eu non acostumo a escoitar rap, o rap non me gusta, pero vos sí. É dicir, sí que me mola que facedes. E esa é un pouco a nosa clave, non? Pois facer un estilo música a nivel formal, en la que despois a nivel letrístico, pois digamos o que digamos, pero que a nivel formal pois sexa atractivo para o maior número de xente posible, non? Fixastes colaboración con moitos artistas galegos, como o xa mencionaba Son da Rúa, e algúns de fora de Galiza, como La Pegatina. Cal foi, de todas as colaboracións que tenes, a que máis vos gustou fazer? A ver, é que iso é complicado, A ver, a quen queres máis, a papá ou a mamá? Claro. A ver, eu porque a nivel sentimental creo que sí que teño bastante claro que eu vean os lobos polo que significa esa canción e porque era unha conta pendente que tiñamos con Samu porque Samu, o compañeiro que colabora en Vean os Lobos é unha persoa que leva connosco dende o comezo de ZR. Tiñamos unha canción con ele na nosa primeira maqueta e tiñamos pois Vean os Lobos como unha conta pendente de 5 anos e decidimos facela no disco de 4 anos. Entón, bueno, eu para mí a nivel sentimental esa. Logo, obviamente, pois colaborar con La Pegatina, con Zoo, xente que biches no Viña Rock tal, pois é moi bonito, pero bueno. É complicado elexir, É complicado elexir, porque si, a nivel sentimental pode ser esa, e coa xente de Inesta, pois tamén ten unha historia así particular, é dicir, cada unha ten, por exemplo, a min
coa que me sinto máis realizado é coa de Zoo, porque é un grupo que levamos tendo referente dende o comezo do grupo prácticamente, e dicir, pois mola, sabes? Dicir, hostia, eu colaborei con Arnau de Zoo, sabes? Pero eso, é complicado elixir porque ao final hai máis factores, non? Tendes algún grupo en mente ou persoa ca que vos gustaría colaborar no futuro? Duki. Con Amaral. Non, o sea, é que esa tamén é pregunta complicada. Preguntarnos unha vez iso, eu creo que dixemos que Silvio Rodríguez era como unha resposta común, pero esa imposible, non sei, a verdade. Vaya, Silvio Rodríguez, creo que o rollo é con que non é tanto con quen vos gustaría colaborar, senón con quen non vos gustaría colaborar. Porque hai moita xente coa que nos gustaría colaborar. Eu co todos os grupos que escoito diariamente me fliparía ter unha colaboración. Escoito moitos grupos. Entón, bueno, eso. É máis fácil incluso eso, decir con quen non colaborarías. Tamén hai moitos cos que non colaboraríamos. Sí, obvio. Temos que poñernos. Obvio. Bueno, non é unha novidade que cando tendes o valor de falar dun tema, digamos, sensible para algunhas personas, sempre recibirides algún tipo de crítica. Como manexades esta situación? Moi ben, fixémosles un tema e todo. Non sei, eu creo que o bo que tivemos, creo que os tres, é que cando escribíamos dábanos bastante igual o que pensara a peña en xeral. Non sei, eu creo que ao final é unha cuestión de pasar dese tipo de cuestións críticas vas ter sempre, ao final é quedarte coa xente que lle gusta o que faz, intentarte abstraer do resto. Si, ao final é facer como unha capa así que te protexa e que te resbale todo, non? Tes unha capa de aceite que todo o que che digan, a ver, despois pasa sempre que joder, depende de que sexa a persoa que te critica, se tes máis ou menos relación, pois sí que te pode xerar máis ansiedade ou máis en plan angustia, en fin, ou cabreo, é dicir, moito tipo de sensacións dependendo de como vaya, pero realmente o que temos que aprender é eso, que hai que pasar, porque senón é que non vives. Porque sempre vai haber xente que te critique, que diga, fale mal de ti, e en ese sentido a exposición é o que ten. Tens que aprender a convivir. Eu teño moi en conta que diga a miña nai. Se a miña nai lle gusta a canción, está todo ben. Sí. Un pouco esa é a cuestión. Nos vosos videoclips aparecen lugares moi fermosos de Galiza, por exemplo, en Ardanza do Vento aparece a Cidade da Cultura de Santiago. Como escolles os sitios e cando vades vir gravar a Rianxo, porque fermosa un cacho? Ardanza do Vento, como eleximos a Cidade da Cultura? Eu creo que foi pola gracia, non? O sea, polo chiste. O sea, polo rollo de como non usaba ninguén, imos usala nós. Sí, no, a ver, realmente somos uns capullos cando escollemos os sitios, porque vamos a sitios que están guapos, é dicir, que nos molan estéticamente, xa está, non ten moito máis misterio. Eu creo que a Cidade da Cultura de feito foi un pouco por iso, porque realmente non se usa moito, pero que en realidad o sitio está guapo. Despois, o da segunda pregunta, pois, non sei, cando nos invite ao Concello de Rianxa, que eso estaría guai, non? Que fixesen subvencións estas movidas para gravar en sitios, pero eso é máis complicado. Cando fagamos Non é verán de Estrella Dan 2.0, claro, temos en conta Rianxa. Co tema do COVID, dixéstedes nos que non estades traballando en nada agora mesmo. Cando pensades que poderedes retomar a labor? Non o sabemos. Creo que ganas sí que hai. Ganas de facer cousas están aí. A cuestión é que, claro, tal e como está todo, pois o de sempre. Ao final, compaxinalo con un traballo é moi complicado, pero bueno, seguramente algunha cousiña iremos facendo porque creo que iso, que as ganas sí que se manteñen. Si, eu a nivel música que fago máis
creo que estes dous últimos anos fixen máis música que o que fixen con EZR. Así que, dicir, o que pasa que non estou rapeando eu, poño instrumental ou só mesturo ou gravo as cancións, pero sí. E despois iso, realmente, probablemente cando se volvemos, que eu creo que sí, pois será un rollo como máis tranqui, non? Igual só sacamos, non o sei, estou falando así por un pouco por divagar, pero mellor pasa que pois EZR se converte como un repositorio de artistas para colaborar, ou eso, que sacamos traballos e vídeos sen dar concertos, que realmente os concertos son unha cousa que mata moito, ou o mellor simplemente sacamos música sen ningún tipo de pretensión e facemos como o noso querido Eric Hervé, que non saca nin videoclip, vale? Escribimos unha letra, temos unha instrumental, gravamos un tema e subimos a YouTube sen vídeo ni leches e subimos a Spotify. Pero bueno, eso ao final non se sabe. Todo se andará. Na vosa canción Non é grande estrellada decides 2018 EZR Eurovisión. Isto non foi posible, aínda que nós desexábamos vervos no festival. Pero este ano, Tanxugueiras chegou á final do Benidorm Fest. Por algún motivo non chegaron a gañar por... Bueno, vos que opinades disto? Foi cuestión de lingua. É que non o sei. Claro, falábamolo cando pasou todo, que ao final hai tantos cartos aí metidos e propostas musicais que teñen tanto traballo, tanto diñeiro detrás, que é complicado decir ata que punto é cuestión de lingua ou bueno, que a mellor a outra persoa que gañou ten un grupo de traballo que vale millóns de euros detrás, é claro. De feito, pensaba cando saíron as cancións, porque a mí me gusta moito todo o rollo eurovisivo, non só polo nivel, sempre que digo sempre hai alguén que se rí, e non é só polo marracheo, que tamén, obviamente, pero tamén porque a nivel musical e a nivel televisivo é un produto super guapo, é do mellor que se fai na televisión a nivel mundial. Pero eso, cando saían as cancións do Benidorm Fest, eu lembro falalo coa miña compa, decía, de todas as cancións, a de Chanel é a que mellor producida está. Me decía, pero isto é imposible que gañe e demais. E dicía, xa, pero que ten sen desmerecer o traballo, pero que ten detrás un dos mellores produtores musicais de España, que de feito agora creo que vive en Miami, é dicir, ten un selo multinacional detrás. Entón, ao nivel comparativo sempre é complicado, non? Neste tipo de rollos. As Tanxugueiras tamén teñen un selo detrás, teñen un bo produtor, pero igual a nivel cartos pois non tiñan tantos cartos, ou non sei como é a situación agora mesmo, supoño que están vivindo da música, pero no momento do Benidorm Fest eu probablemente tiñan traballos paralelos, é dicir, tes que facer unha aposta de teño o meu traballo, teño tal, e teño que compaxinar as dúas cousas, ao final é o de sempre, non? E ao mellor os esforzos non son equitativos, non? Con unha persoa que está 8 horas ao día dedicada só a un tema, non? Entón, nese sentido, eu creo que a nivel lingua é que non sei, tampouco estou na mente do xurado. Eu creo que Terra de Tanxugueiras mobilizou a moitísima xente non só no país, non só na Galiza, senón tamén fora da Galiza a nivel estado, pero e despois que iso non se compaxinou co tema xurado, pero creo que de feito lles beneficiou as Tanxugueiras, porque Eurovisión tamén é un pouco mata carreiras, non? Eu creo que sí, o sea, para min eu se fora elas estaría, non sei se contento, pero bueno, ao final é un marronazo de carallo en Eurovisión, o sea, é unha movida, un percal. Sí, de feito creo que foron hábiles saber aproveitar o trampolín que lles deu mediático que lles deu o Benidorm Fest e traducilo pois no día a día, que pois eso, aos concertos é o que chega de comer, non? Bueno, pois moitísimas grazas por contestar todas as nosas preguntas. Desexamos vos moitísima sorte tanto na vida como nos vosos proxectos
E, bueno, esperamos vervos algún día, se xa pola rúa, ou esperamos algún concerto. A ver se A ver, podemos. que sexa así. Moitas grazas.